Un colectivo de distintas asociacións do ámbito sanitario escolar ten presentada no Parlamento Galego unha proposición non de lei para que se recoñeza a figura dun profesional da enfermería en todos os colexios de Galicia, un posto que xa existe nos centros educativos de outras comunidades. Sería unha boa medida, claro, para ter máis atendidos os nenos e para que estean máis cuidados, porque cada vez que pasa calquera cousa cos nenos temos que sair, deixar os nosos traballos e arrancar para o colexo para ir a buscarlos. Por lo menos as primeiras instancias, as primeiras auxilios sería ben que estuderan na escola. Estaría ben, non? Penso que sí. A ver, eu, gracias a Dios, non teño problema cos meus, cas miñas, pero é unha boa idea, sí. Pero bueno, dudo moito que cheguen a facer eso. Nunca tuve ningún problema, nunca, nunca. Un puesto de trabajo más. Yo soy profesora de instituto, de hecho, o sea que bueno, sí. Si vale mi opinión, a mí me parece muy bien, porque yo creo que es una responsabilidad que, por ejemplo, los profesores no deberían de, o sea, si un niño se te cae o tiene una lesión o se encuentra mal, que a veces actuamos un poco los profesores de enfermeros y, o sea, que no es nuestra labor. As súas tarefas non só serían atender incidentes puntuais, senón prestar asistencia a alumnos con necesidades especiais, como nenos ou nenas con autismo ou hiperactividade. A proposta vén de recibir tamén o apoio do Sindicato de Enfermería de Galicia.